legislacións que estamos a levar a cabo. Non podemos resignarnos a ter os fornos parados, vamos seguir peleando. Estos delincuentes que temos por empresarios, ainda por riba de tirar co empleo que temos aí fixo, agora van tamén hasta polas empresas auxiliares que tiñamos poucas na comarca, venselladas aí a nosa fábrica. Caiu Tallareleto, caiu Ramón Domínguez, caiu Costa Fisterra, e hoxe ven de comunicarlle a Intaneria que deixa de colocar as virolas para darlle a unha empresa da Coruña. Nós temos que seguir peleando polos nosos postos e máis polos que van a vir. E non podemos ter na resignación e temos que seguir mantendo as concentracións os viernes a seguir peleando en todos os frentes. Así que, compañeiros, moito ánimo e moita forza, que a loita continúa. Non sabemos que tiramos con calde. Na parte de abaixo, así que hai pedo.